E por aquí xa hai acción. Entonces os vamos a cociñar un polo con mostaza. Un polo de mos con mostaza. Xa verás que receta máis rica, sinxela. É unha novidade para Dona Lola. Está todo, non? Pois mira, xa temos aí o polo peladiño, carne oscura, como ves. 100 gramos de touciño entrefebrado, 4 cebolas tenras, 2 dentes de allo, 300 gramos de champiñóns, viño branco... Unha mostaza de Dijon, pouco de vinagre e como guarnición leva unhas plumas de pasta. Moi ben. Temos aquí un caldo maravilloso que nos trouxo de Vila de Cruces Adrián e, por suposto, pementa, aceite e sal. Pois paréceme moi ben, xa que temos todo, máis a obra hai que empezar a cociñar. Pois vamos a empezar a cociñar e o primeiro que vamos a facer é poñerlle aceite na tarteira. Un fondiño, e salpementar a carne, que ten unha pintaza. A mí acórdame este polo, miña nai cando o mataba venino, cando eran as festas do Carme, o que pasa, que nós ao ser criado para nós da casa, non lle quitábamos a piel. E a min as aliñas coa piel, churrascadiñas así, encantábame esa grasiña que che deixaba así nos dedos. Pero non era cousa de todos os días. O polo antes se criaba na casa normalmente para vender, pero se deixaba un para o día do patrón e as festas importantes que se celebraban nunha casa. Eso era moi importante. Se a carne era así, ben merecía unha festa. Bueno, Benigno, o aceite, pide ese poliño de mos. Pido poliño. Veña. Vamos con ese poliño. Pois mentras vai dourando aí o polo, eu vou cortando primeiro a panceta e depois as verduras. Avante toda. Este touciño vai lle dar un sabor ao guiso. Famen isto máis ou menos, vai ser un guiso tradicional, pero algo distinto, porque eu digo, de verdade, unha casa, nunca cociñei con mostaza. Bueno, pois mira. E para min, os vai ser unha novedade. Nunca é tarde, sabes? Nunca é tarde. Cando a dicha é boa. A mostaza fai unha salsa moi rica que depende da cantidad que lle botes, que será máis ou menos fuerte. Tomamos nota. E que máis? As verduras. Vamos ya a botar a cebola abundante, como dulcifica un pouco a salsa. Sí, bastante. Pois é un contrapunto que compensa coa mostaza, co sabor fuerte da mostaza. Vai aliviar, non? E o corte en xuliana, polo que vexo. Ora é unha maravilla estas ceboliñas ternas, porque estamos en temporada, e das ceboliñas, É pementiños, unha maravilla, tomatiños. señor. Isto é unha maravilla. E como lle irá ao polo? Ten unha cor de primeira. Vamos a aproveitar e lle engadimos o touciño. Que rico este touciño, e que saborciño lle vai a dar a salsiña con este poliño. Certo. En un minuto queda dourado. Vamos a botarlle o alliño primeiro. Pois veña, porque vai derrexendo aí. Cebola para dentro tamén. Pois ala, a bordo. Son 4 boas cebolas, Parece moita cebola, pero depois iso merma e xa verás ti como iso vai ben. Xa estou deseando probar este poliño cando estea feito, coa salsiña esta de mostaza. Dona Lola pasou da desconfianza á curiosidade coa mostaza. Pois isto ora hai que deixar así, xa non remenso máis. Deixamos que poche aí ben a ceboliña. A ceboliña, claro. E mentras, o que vamos a facer é a laminar estes maravillosos champiñóns que, como ves, son perfectos. Brancos, grandes e pechados, como ten que ser. Vouche axudar, Benigno. Bueno, unha axuda sempre se agradece. Moi ben, eu non corto como a ti, pero bueno, eu vou te unha man. Bueno, muller. Cada artista ten o seu estilo. Os champiñóns, desde logo, quedan riquísimos así co poliño. Nos guisos, en todos os guisos. En todos os guisos. Se os faz solos, con pouquiño de allo picado, unhas lasquiñas de xamón. É un revolto de champiñóns. Un revolto de champiñóns. Está moi ricos, Teñen moitas posibilidades. O que pasa é que cortalos leva algo de tempo. Miña nai por me casare ofreceume canto tiña. Agora que estou casada pagoume cunha galiña. Pagoume cunha galiña. Ai, elelo, ai, elalo.
Pagar cunha caliña daquelas tamén era un bo pago, Home, Benino? claro que sí, unha galiña, mija. Ben preparada, pode valer máis que un tesouro. Se, bueno, vou a coller aquí un platiño. Pois colle que eu vou mirar isto porque isto está mellor imposible, Benino. Mira, a ceboliña pochadiña, que dá xenio mirala. Ti mira para aquí. Entonces, ora que? Chegou o momento de botar os champiñóns? Sei que así, para adentro con eles. Ora hai que deixar que estes champiñóns se pochen un pouquiño para añadirlle o viño, non? Sí, porque eso, sabes que solta agua. E por iso reducen tanto de tamaño, despois dun tempo. Bueno, pasaron 10 minutos, vamos a ver como está eso. Ta-ta-ta-chan. Oh, mellora por momentos. Pois xa quer o viño branco, Si pode ser bon, mellor sempre para Da terra, un regueiro, un albariño... Neste caso, da terra, sí, señor. E inmediatamente este maravilloso caldiño a cocer todo xunto. Cun cullerón abonda. E como recende. Isto é... Para quitarlle unha foto, Iso. E poñela nun marco, no Museo do Pobo Galego, por exemplo. Canto tempiño lle vamos dar, Benino? Bueno, como se estuvo cocendo bastante tempo, con 40 minutiños máis vai estar perfecto. Pero falta algo, non? Este polo é un polo con mostaza, cando lle vamos a botar a mostaza? Pois mira, esta maravillosa mostaza que temos aquí, vamos a engadir un pouquiño de vinagre mezclada e 15 minutos antes de rematar o plato, ya vamos a engadir. En realidade, a mostaza é a semente dunha planta mediterránea. Trátase destas boliñas, pequenas pero cheas de sabor. Preparadas con viño, vinagre, cúrcuma e outros ingredientes, dan como resultado a mestura que vemos en envases como este. Hainas moi picantes para os máis atrevidos, ou doces para os padais suaves. E toca ir preparando a para salsa, non? Vou mirar eu esa salsa de mostaza que para min é unha novedad. De momento, 2 culleradas. Que máis? Pouco de vinagre, en este caso é de sidra, E toca remexer, para que liguen. E agora... E ora un pouquiño de caldo. Mexemos tamén. Veña, fía. Sí. Ole, ole, ole. Como cambiou o aspecto desta tarteira ahora con esa salsiña, A verdade é que sí. E ao guiso aínda lle quedan uns 20 minutos. Pois este é o momento para cocer a pasta. O importante para cocer a pasta é poñer agua abundante, con sal... Que este a ferver... E aí van os 350 gramos de plumas. Botámoslle unha gotiña de aceite. E ora esperar os 8 ou 10 minutos que... Que volva a ferver. Claro. 8 minutos aproximadamente deben estar. O que indica o fabricante, máis ou menos. E remexer, para que non se apegue a pasta. O polo é unha das miñas carnes favoritas, lambonciños. Achéganos proteínas de primeira calidade, vitamina A e vitaminas do grupo B. Ademais, atoparemos nel ferro, zinc e fósforo. Cociñados sen a pele e a graxa, será aínda máis saudable. Coas cebolas, champiñóns e aceite de oliva, vai ser un prato moi completo. E mellor aínda acompañado dos hidratos de carbono da pasta. Non esquezades poñer unha ensalada e gardade un pouco para min, que vou voando. Bueno, aquí está a pasta escoadiña e cocida al dente, Moi ben. E ti que estás facendo? Unha ensalada con as verduriñas que había aí na neveira. Mira, un pouquiño de tomate, unha pouquiña leituga, champiñóns, unhas tiriñas de pimentos vermello e unhas olivas negras. E de aliño. Aceite, vinagre de Módena e unhas ariñas de sal. E xa podemos comer un cadro de Picasso. Seguramente este poliño xa está. Este polo, hora e media, tuvo a culpa para que esté. Porque é un polo que lle fai boa falta o tempo para cocelo, Bueno, pois apaga aquí, que vamos a emplatar. Esta salsa merece baixarlle o sombreiro e facerlle unha reverencia. Sí, señor. Dona Lola deixouse seducir pola mostaza. Mira como escachou o polo, fija. E o polo non queda atrás en poder de seducción, claro. Bueno, ahora vamos a botar esta pastiña aí, ao ladinho. Ao lado. Xa está. O resto da salsa. Así, vamos a botar un pouquiño por riba. Sí. A ver que chito un botarteiriña. Iso, que non sobre nada. A salsiña está espesiña, perfectamente ligada. Bueno, pues mira, pai, isto é un espectáculo, Benino. Máis que un espectáculo. Bueno,
unha fonte para subir ao ceo. Só faltan os anxiños que lle canten. Larpeiros veñen, larpeiros veñen, larpeiros veñen e van. Este polo con mostaza, moi contentos comerán. Aí veñen